Comezamos a portería. Ola, boas tardes, aquí estamos unha semana máis para falar do fútbol nacional na televisión de Carballiño. Aquí ben rodeados dos meus amigos, vamos falar un pouco do fútbol nacional, os resultados, como vemos os equipos e todo iso. Vou presentar aquí os meus amigos, á dereita Julio, boas tardes. Boas tardes, feliz deportivamente falando porque ganaron os dous equipos galegos, ganou o Barcelona e perdeu o Madrid, entón teño bastante felicidade. Non como Adrián. Hola, boas tardes, Hola, que Adrián. tal? Boas tardes, Iago. Nada, ainda queda moita liga, moita. Si, dábamos por perdidos, puxeste vos primeiros, Correcto. Ora en marzo é cando son as castañas. Hola, Lauriña, que Hola, tal? que tal? Boas tardes. Boas tardes. Eu vou presentar aquí á miña esquerda Chema, boas tardes. Hola, boa tarde. Saludaros a todos, especialmente a Laura e a Adrián, que o coñezo de cando era un cativo. É unha satisfacción para min poder compartir aquí hoxe con el Claro, vaya defecto ten ser do Madrid, non? Ou pode ser unha virtud Bueno, tamén. ten que haber de todo. Claro, perfecto. Ten que haber de todo. E, bueno, É unha virtud, é unha virtud. E aquí, por último, non me olvido de ti, Robertiño, boas tardes. Hola, boas tardes. E nada, pois vamos a empezar a falar, se vos parece ben, do resultado deportivo aquí con Chema. Unha victoria por 1-0 contra o Eibar, que me podes decir? pois o mellor o resultado. Efectivamente, o Depor non está á altura das circunstancias, desde o meu punto de vista. Non ten esa solvencia que tende que amosar un equipo que quere quedar entre os dous primeiros para ascender directamente. E, desde logo, eu outro día, insisto, por segunda vez, o mellor o resultado. Pudo haber perdido e, como mínimo, empatado. É dicir, o Eibar pudo empatar perfectamente. E que quero dicir con isto? Pois que ten, non sei se son 15 partidos os que quedan, o Deportivo nada máis que pode perder 3 partidos se quere estar entre os dous. É dicir, é unha hipótese sobre os resultados que unha estimación que fago eu. Pero non lle vexo ese empaque dun equipo solvente. Parece mellor o Castellón. E a ver que ocurre o domingo, o sábado, creo que o sábado, vai a San Sebastián a xogar co Real Sociedade e eu confío en que de alguna maneira gane, porque non hai outra fórmula para estar arriba. Ainda que efectivamente os resultados dos outros benefician indirectamente, non hai unha... Aí estamos en 4 puntos arriba, 4 puntos abaixo, non? E despois o xogo en sí, hai unha hiperdependencia de Jeremai, outro día foi amonestado, por tanto non vai xogar o próximo día, e eu creo que é excesivo esa dependencia. Hai xogadores como Mario Soares, Mario Soriano, que é bastante máis definitorio, ou incluso o propio Mella, non? Non quero dicir con isto que Jeremai non sea o xogador determinante, pero non nos está, digamos, en este momento justificando esa proxección que lle están dando os medios de comunicación. Entón, para rematar, eu penso que o Deportivo mal e que ten que mellorar sustancialmente, e tanto este partido como o anterior en Coruña foron dous resultados engañosos. Non mereceu ganar. Sí, podemos dicir así, porque, por exemplo, contra o Castellón perdeuse, pero xogouse ben, a miña opinión, vaya. Sí, xogou ben, porque ademais o Castellón o que tirou 2 veces o Castellón e foron 2 golazos, non? Sí. Pero eso non justifica eso. Tú tens que facer ocasións de gol e en este momento o Deportivo non nos está a facer. Eu estou de acordo, o mellor que foi do partido foi o resultado. Pois sí. Eu estou de acordo contigo, Chema, de que o Deportivo non convence en xogo, pero este tipo de partidos son os que hai que ganar. Claro. E outro día ganouxe. Entón, aí onde se ascende. Eses equipos, con este tipo de equipos, como outro día que era o Eibar, equipos que están a mitad da tabla para baixo, eses equipos hai que ganarlle o partido, e ganouse. Entón, aí é onde se demostra despois que poden ascender. Pero entón, Adrián, o mellor o resultado. O mellor resultado. Non o xogo. En xogo non convence, pero ganouse. Vale. Que é importante. O importante nunha clasificación é ir collendo puntos. Sí, o sea, o de xogar, cada persona quere que o seu equipo xogue ben, pero a veces xoga ben e non gana, e xoga mal e gana, e é casi máis válido. Pues bueno, sí. É máis válido, evidentemente, son 3 puntos. Bueno, pois confiamos que gane o domingo en San Sebastián
A mí, desde logo, que con referencia con respecto ao Castellón, a mí foi o equipo que máis me gustou, vino en Riazor, espectacular, Gustoume moitísimo, é un serio candidato ao ascenso este ano. Eu vexo, a min gustame E moito. ten un serio entrenador que estuvo na Premier, o Pablo, como chama? Pablo... Coiro. No, Pablo Coiro non. Bueno, o que xogou no Valencia. Se chama Pablo, non me acordo o apellido. Pero é un serio candidato ao ascenso, Vexo un equipo compacto. Eu discrepo un pouco con vos co tema de xogar bonito. Vos referides a eso, non? Non, e crear ocasións. É unha liga moi exigente. Sí, é É dicir, estamos falando que suben dos directos e promocionan 4. Eu creo que hasta o 10º teñen todos posibilidades. Todos. Sí, está todo moi Se apretado. tú ora como adestradora te pos a facer que o equipo xoga fútbol, o mellor é un gran error por parte do adestrador do Deportivo. Ora o que hai que quitar é puntos, porque, como dicía Caíña, o Castellón gustouche. Moito. Bueno, pero o Castellón leva unha racha, creo que de 14-15 victorias, xa ten un equipo compacto, xa ten un sistema de xogo que lle salen as cousas. O Deportivo, como di Chema, ten xogadores, especiales, futbolísticamente, que poden marcar as diferencias. Pero penso que o mellor que lle pode pasar ao Deportivo é quitar os partidos e estar aí arriba. Pero hai unha cousa, fixadevos, vai a xogar co Real Sociedade B. Eu penso que en Coruña ganou a Real Sociedade B 0-3. Sí. É un partido complicado, Entonces, os quero filiales decir, todos... Donde está, é dicir, o xogo deportivo determinante? Non acabo de ver. A pesar de que eu son un frozo. Sí, porque é complicado, Chama, porque é o que che dicía un pouco, é que hai 5 ou 6 equipos que están na mesma situación, ao mellor están máis preparados tácticamente, físicamente, o que sea, pero non te podes descuidar. Claro que non. Tens que ir aí polos partidos, porque o Racing Santander creo que é a terceira temporada que está aí arriba, que non sube, entón xa teño unha experiencia do fracaso. Entón non creo que anden... Xa teño dito en programas anteriores, o Deportivo é un éxito total, porque estamos falando que hai un ano veo aquí a Carballiño xogar. Acaba de subir e está luchando polo ascenso. Non queda máis que felicitalos que estudien os Pero hai que ver a entidade do Deportivo. É o que te iba a dicir, claro. Eu entendo a Julio que dice, que está claro que o primordial é o resultado. O Deportivo é como se fora o Real Madrid ou Barcelona. Sí. Entón tamén se exige tamén xogar ben. Tampouco, a mellor non me entendedes, pero é que ahora mesmo non podes exigir ao Deportivo que xogue ben. O Deportivo que ten que quitar os partidos. Como pode o Deportivo xogar ben? Se estuvera a 10 puntos de segundo, pois sí, podes exigir que xoguen ben. Pero é que ahora non está a 2 puntos. Ahora mesmo hai unha ansiedade en Coruña que, referente ao partido do outro día, podía non haberlo perdido, tranquilamente, ou empatado, como distí. Pero ahora mesmo en Coruña existe unha ansiedade porque estamos falando de que xogar ben ou tal, ou que exixen de tal, non. O que queren, se faz unha enquisa en Riazor, eu creo que o 80% vai decir que queden entre os dous primeiros, porque o obxectivo é acadar a esa segunda plaza, porque aí, como decía Guerra, hai varios, non só o Santander, outros equipos que xa estuveron entre o terceiro e o sexto, que estuveron nesa liguilla, que estás nunha dinámica de que estás xogando ben e de repente ven esa liguilla e no primeiro partido a la fuches. E outra cousa, para rematar do Deportivo. Eu non sei, fixeron unha ampliación de capital e deben creer que con esos xogadores xa van poder ascender, porque, o mellor traer unha figura para darlle un empuxe hacia arriba ou darlle un asentamento, non sei, no medio campo ou non estar dependendo deses dependencias que falades vos, de Jeremai ou de Mella ou... Vamos a ver, o Deportivo está baixo o mandato da banca. Claro. Cartos hai. Entonces aí hai unha situación que, de alguma maneira, non é que se lle diga unha inmediatez de que teñan que ascender, pero a afición que ten o Deportivo, fora a xogar co Arenteiro, o Arenteiro a Riazor, o Real Madrid, o Borussia, estaba rotado. E iso é unha cousa innegable. Por lo tanto, de aí hai que estar un pouco a altura das circunstancias. O único que quero decir, que probablemente igual dentro de 4 xornadas, pois estemos falando de que va de maravilla. Pero
estamos a xulgar a actualidade. Eu, desde o meu punto de vista, o mellor o resultado, e aí o deixo. Sí, o resultado ya na clasificación que está. Están de cuartos, non? Claro. Sí. Podemos que decir que hai como unha presión social hacia que ten que ascender. A ver, obviamente, como decides vos, é unha institución, non, que debería estar en primeira e como leva moitos anos aí no Por Pozo... masa social, mira que masa Sí, social. con unha masa social moi grande, como que... Eu máis que diría que presión, sempre polo teu equipo, ti queres que este nos millores postos e demais. Ora, máis que presión social, eu vexo que hai un apoio social, porque estando, o que deseades, cando veo xogar aquí co Arenteiro, estando en primeira red, en Riazor, meter 15.000 ou tal, eu estuve en co Celta, en segunda división éramos 7.000 ou 8.000. Porque non sodes fieles. Non, é que, home, a ver, Vigo é diferente, o mellor é máis caro tamén. Son aficións distintas. Son totalmente distintos. A afición do Deportivo é de primeira. A afición do Deportivo é de xogar un título europeo. Me digas, o sea, tampouco é, a ver, eu non menosprecio a ningún rival, nin o Deportivo, que é o eterno rival do meu equipo, pero é de primeira, a afición do Celta tamén é de primeira. Agora que vamos resultado ben. Hai unha coyuntura de un apoio social e hai unha cohesión Roberto, porque van ben as cosas, pero hai un pouco acaba de dicir tú. Bueno, sí. Podemos decir, pero o Deportivo tiña 25 ou 30.000 personas en primeira red. No último programa que tuvimos eu reconocino. Sí, está fora de contexto. Eu dixen que eso eu non vivín en eu como galego e como aficionado do fútbol, eu gustaríame que o Deportivo subira a primeira, porque sempre vou ter dúas opcións, eu ir a Coruña e eu a Vigo. Sí, xa falamos outro día. Claro. Entonces, encantado da... No, recuperar o derbi, o derbi galego é moi bonito. Moi bonito, a todos os efectos. Xo de Borja Iglesias. Iago, sendo un equipo que está nunha segunda categoría, eu creo que xa deberíamos pasar aos equipos que estamos... Non te meceles, vamos deixar falar a Laura, que algo quería decir. Eu estou moi de acordo con o que decides, ademais, o Deportivo ten unha afición grandísima, eu acórdome cando fomos ver cando o Arenteiro xogou alá, éramos o Arenteiro, xa vemos, un equipo dunha villa, tal, e non había un sitio libre, impresionante. Pero bueno, tamén son da opinión que recén, como subiron... o ano pasado subiron, pois ao mellor é mellor que se establezcan, que formen equipo, que se Laura, que teñen unha base que aproveitar. Se poden subir este ano que suban, porque o ano, subirían se esa estabilidade poden baixar. Como ti dixeches, ao mellor se lle levara, se fora sobrado, pero como non vai sobrado, eu creo que é mellor que se estabilice, que colla... Non, a ver, aí... Eso pasoulle... O mellor para o ano que ven, poder estar aí arriba. Que va, aí está no remate. A ver, eso non é cuestión de estabilización, é cuestión de ganar partidos e ter sorte, porque, digoche, cando baixou o Celta, que estuvo 6 anos, estuvo nunha promoción e non pudo ascender, e despois, cando quedou segundo, que non subeu nin de primeiro, xa había un acordo que era co Granada, que eu fun ver ese partido, foi no 2011, foi un partido non que non se sabe, non me acordo de que un entraba na liguilla e o outro subía xa... Estamos falando de unha categoría que ten o sea, que é moi grande, é dicir, cando o Celta estaba hai 6 anos, eu dixeche, non? O ascenso acadouse no 2011. Non había 5 ou 6 equipos optando ao ascenso. Aquí levan, creo que 2 anos, 3, que hai 5 ou 6 equipos máis. O quinto, o último que xoga a promoción, normalmente é o que sube sempre. O ano pasado ascendeu o sexto. Sí, porque ven sempre... Pode ser, bueno, tamén agora, acordados, non sei como funciona ese fondo de cando ti descendes, que axuda aos equipos de primeira división que baixan, que tamén pode ser que fagan máis competitiva a segunda división. Pero estamos vendo que un histórico como Zaragoza, o Cádiz, o Celta ganou Málaga, Córdoba, Rei, está de colista. Sporting de Gijón, Oviedo, o sea, perdón, Oviedo non. No, prácticamente os equipos pasaron por primeira división. Tuve no Viches, estuvo Albacete, a quen lle ganou? O Madrid, claro. Bueno, foi un accidente, Bueno, ahora vamos falar un pouco do Celta, desa vitoria 2-0 ao Mallorca, se non me equivoco, verdad?
porque senón Robertito vai se norcelar. No, bueno, a ver, agora eu dixen antes que vamos falar dos equipos punteiros, non? Estamos de sexto aquí Chema Rey, pero sí, estamos aí, os datos están aí. E a mí pareceme ben. O Chema rise da alegría. No, el meme porque claro, como me ve contento, por eso él... Está proyectando que pensa él. Porque a mí non me parece mal. Pero bueno, oye, Está contento con eso, ¿no? antes de que fale do partido, déixame decir que fai 3 días cumpríronse 25 anos de que o Celta foi nombrado o mellor equipo do mundo Esos son datos pola erróneos. FFHS por diante do Boca e do Barcelona. Esos son Non datos estou, non pagas non me estou caso. inventando. Os televidentes podedelo Roberto, buscar Roberto. cando teñades tempo tal. Pero vamos pasar o partido. Son Vamos datos- a- Vamos centrarnos no Vamos partido. centrarnos Esa no fonte Non vamos de falar do información pasado. Esa onde... Que sacache da revista do Hombre, Celta? non a saquei de Condorito nin de Zipizape. O sea, Pero reinado iba- Faro de Vigo. Ibache preguntar, Pero, Roberto, vouche preguntar unha cousa. Eu creo que o Faro de Vigo É de Vigo, é de É Vigo. de Vigo. Tes que acabar... En Coruña non creo que sacarán eso. No, No, pero pero, vamos a ver. Roberto, en Coruña poden quitar que ganaron unha Liga, unha Copa do Rei, eso é verdad, Dúas, é realidad. Dúas Copas do Rei e unha Supercopa de España. final de Champions. Oye, pero ganaron en España, pero non ganamos en Europa. Pero vamos a Bueno, decir, eu eso xa non vou a discutir. Europa, Foi a que Copa título? Intertoto e ganamos en Europa. pero vamos a decir unha cousa. O Copa de Depor, Feira. o Depor ou xoga Champions ou non xoga nada. Claro. Que esas, claro. Non O Depor cando xogou en Europa ou xogaba Champions ou non xogaba nada. Bueno, Para o xogar Celta tamén torneos- la xogou a Sí, Champions, pero non sí. baixou. Que Bueno, que baixou. eu fun ver varios partidos e era- xogaba moi ben ao fútbol, que era Mostoboy, Carpin, etcétera, Pois por etcétera. eso foi nombrado por la No, no. IFHH, Eso foi na web. ese que leva as estadísticas dos equipos. Por haber... Eso é verdad. Ese é amor, amor, Roberto, di que sí. Os televidentes van poder ver. Roberto, buscar- non te desvíes, buscar non te eso, desvíes. vai ser. Pero Pero, vamos a- pero vamos a falar do Celta mañana. Non te desvías, vamos a falar do Ben, partido, vamos a falar. dos dous goles de O Aspas. Celta é un equipo que ten unha línea de xogo fantástica desde o meu punto de vista. Apostou co seu entrenador pola canteira e ten unha plantilla moi compacta que pode xogar calquer xogador. E iso hai que felicitalo, non hai Sí, ninguna sí. dúbida. Non hai ninguna dúbida. Correcto. E a partir de aí, pois, oye, podemos analizar outro tipo de cosas. Tú, se me levas a que fai non sei quantos anos dixeron que era o mellor do mundo sería no Entroido. Porque, é dicir, que foi... No, acabo de dicilo, non o dixen eu. A ver, ao Que era o mellor mellor equipo do o mundo. dato que publicou o periodista estaba, Sí, ao mellor é o que dis tú, viña do Entroido. Ou era un forofo como a Roberto así a tope tamén. Ese é un dato erróneo total. No, erróneo non. Non nos desviemos porque Bueno, senón, en todo caso. senón non hai maneira con Pero él. bueno, a ver, falando do Celta Málaga, oye, foi Sí, un partido que pola miña, o sea, eu estuve no vendo, 90 minutos, e pola miña apreciación, foi como o Celta xogou a medio gas, non? O Celta xa está pensando no partido de mañá, no partido contra o Pau, de Salónica e tal, e o que ten, como dicir, que ten esa, sabedes todos, que ten esa rotación de calquer xogador que entra pode facer as labores de tal. Hai Pero que hai sigue uns marcando a destacan- diferencia é o Home, Principito. hai algúns que destacan, claro, notouse cando entrou, como estaba o partido 0-0, entrou Iago Aspas, sacou tamén non me recorda despois que meteu tamén a Delaui, o sea, para abrir a banda, Que mandar creo os que ese centros. rapaz é un dos máis veloces da Liga de Primeira División. Eu creo que vai ser un un tremendo xogador. Faltalle un pouco de paciencia. Ten moita ansiedade a veces. Que para a próxima tertulia dice, hubo un reportero que dixo que era o máis veloz de toda Europa. No, pero bueno, No decía, a ver, no hai xogadores, está claro que ya Aspas 20 minutos, o sea, cos anos que ten outros xogadores marcan a diferencia Sí. e o Celta O Celta está o nunha Celta boa xogou dinámica moi ya boa, no moi campo boa directo. Non hai No, dúbida. penso que Claudio O está único explotando malo, moi o ben. único malo que quería decir do Celta é deixa. que diron hoxe no parte médico foi a lesión de Burcio, de Hugo Burcio, que o chaval E que importa, que si ven no Madrid, acaba de dicir o Chema, Ten que rotan un montón de equipos, Totalmente. aí non Roberto, notan Claro, as pero é un baixas. rapaz que ten unha proyección moi boa. Sí, está pero o super- gran éxito que ten o Celta e o seu entrenador é que fixo un diseño que podría haber salido mal, pero saliu de maravilla. Calquer xogador que salga
a sustituir a outro titular, faino perfectamente. Igual non ao 100%, pero aí está. E non se nota, non hai disfunción. Que aí perdona que te interrompa, vou ao comentario teu, Chema, que hai un Pero pouco... estás de acordo? Sí, por eso te quero dicir, vou ao comentario falando do Deportivo ou de xogar ben. É dicir, son circunstancias distintas. O Celta non é menos, está en primeira división. Quedaba moito, eu non sei se vos lembrades que o Celta ao principio en defensa era horroroso, Sí, non sí. ganaban partidos. Sí, sí. Vale, aí sí, aí poden coller un esquema de xoego, poden probar, porque estaba na mitad da tabla, creo que o Celta. Referente ao que dis tú, o Deportivo xogar, mellor vome un pouco pero é para explicar un pouco que son cousas totalmente, con un equipo, a veces que non é o tema do Deportivo xogar ben, é ganar os partidos. Nesta que non hai tempo para aplicar... Neste caso, nós estamos gañando e xogando ben. Claro, Bueno, Sí, claro, sí, creo que é Eso hasta é o onde quere ideal. chegar, sí, Julio. que quero dicir que o Celta ten tempo e pode diseñar un equipo porque pode perder partidos e non vai Está baixar. Sí, exacto. Exactamente. Que non ten esa presión de decir Correcto. perdemos Eso é. perdemos o É o que objetivo. quería explicar, eu non Falamos outro sei. día tamén, a semana pasada falamos que o Celta ten unha filosofía de xogo. Sí, sí. Entonces, claro, si uns patróns, xa está automatizado todo. Ten un margen que pode Claro, perder. é o que dicía Chema antes, aquí pode xogar calquera, non hai suplentes nin Sí, titulares. sí, está claro. Xa o que salga, vai saber o que Sí, ten de que facer feito. e rinde. Sí, sí. Además, instantáneo xa. É un mérito, é un Correcto, mérito. De feito, o que Do di diseño Julio, jugador, así de claro. na defensa rotan bastante, podesme tú corregir, pero por exemplo, xoga moito Carreira, que cambia tamén por Rueda, No, non? ya, Guaita, Vai eu moito- o sea, hai os E notase tamén Marcos, Marcos Alonso, Marcos Starler e o Starler, outro, o Javi Rodríguez. Javi Rodríguez, sí. Eses É que son... mira, eu non sei, Guerra, que é entrenador, eu creo que o mérito máis grande dun entrenador é cada xogador saber a posición no campo onde ten que ubicalo ou onde lle pode sacar Maior rendimiento. Porque mira, está sucedendo o noso paisano orensano, o chaval, amigo ahora Hugo, él era extremo, e ahora, carrilero, e agora está xogando de extremo. Está facendo goles, tuvo tamén unha pequena lesión. Sigue sendo lateral con recorrido largo. Pero eu, por exemplo, falo do Celta. Acórdome de Augusto Fernández, cando tamén xogara no Atlético de Madrid e tal, e veu po Celta, o entrenador que estaba nese momento sacoulle tamén un rendimento maior que do que estaba facendo no Atlético de... Foi ao revés. Foi do Celta pro Atlético. Exacto, perdón. Foi do exacto, pero polo rendimento que sacou quedou no A ver, depois hai unha Entonces, cousa, oye, Roberto, no fútbol hai unha cousa, cando te acompañan os resultados, o estado anímico dos xogadores, mental, é bo, xogan moito mellor, teñen máis confianza, atrévense a facer Cando cousas. se di que están enchufados. Sí, entonces é máis fácil. Non hai... Teñen outra... Sabes? Vímolo no Real Madrid. Cando estaba Xabi Alonso, xa viches, para min era un tema mental. Porque os xogadores son os mesmos, o entrenador é para min o estilo moi parecido, e o vixo o equipo que cambiou. Vale, eu fago unha pregunta. Cambiou, pero eu non creo que le mellorado. tú ves moito, cambio non? no No, Madrid? por eso. Tú ves cambio no Madrid? Vexo mental, único vexo algo mental. Pero a No, nivel físico, nin Témolo falado xa nin táctico, non. o Madrid non cambiou nada. Eu teño un entrenador aparte de... Bueno, a mí non me parece, sino xa en varios programas. No, a mí tampouco me convence. Non me parece entrenador para o Madrid. No, a mí Que tampouco. pasa? Que os xogadores traen un pouco de... É o Madrid, traen un pouco de vergonza e traen que dar de vez en cando o callo. Vamos deixar un segundo, se non vais a nos celar. Agora falamos do Madrid e acabamos co Celta, que vos parece? Algo máis que de opinar sobre o Celta, se non vas celar, que empezamos co Madrid, co Barcelona. No, a ver, o único é o sea, que hai unha intranquilidade, non? Aunque o marcador na Europa League que se xoga mañá contra o Pau en casa, pero de todos modos, oye, podeche salir un mal partido e levas unha excepción. No fútbol non hai Pero, rivais pequenos. de todos modos, home, o eu resultado creo que co acompaña. apoio da afición e demais, pois que acadaremos o obxectivo de estar na seguinte ronda. Bueno, pois vamos a cortar uns segundos para os momentos publicitarios.
Ahora que voltamos da momento publicitario, vamos falar un pouco do Atlético de Madrid, esa victoria por 4-2 contra o Fronto Español, máis a victoria de Champions que tiveron 4-1 contra o Brujas. Alguén me corrixe ou era contra o Español en Liga? Pode ser? Sí, contra o 4-2. Español, sí. Pois é un equipo moi curioso o Atlético de Madrid. É dicir, é capaz de meterlle 5 ao Barça, non? Sí. 4. 4. Para a Copa do Rei. Meteulle 4 ao Brujas, 5 Betis. 5 ao Betis e 4 ao Español. No Pois mismo fai outro momento, sí. partido. En 5 Madrid tamén. No, pero eso foi moitísimo tempo, Roberto. No, bueno, foi 2 meses. Con decirche que foi no 2025, imagínate. Home, No, aí- levamos 2 meses. Imagínate. No, bueno, pero vamos, Como fai un pouco, estaba fai 25 anos, claro, media pois, demencia a cabeza Vale, non hai pasada. nada. Tamén fai un pouco, dicen que fai 25 Robert, anos éramos o mellor equipo do fútbol non mundo. sabe de pasado, sabe de presente. É dicir, tú presumes que o Celta ganou outro día alá un 3 o Pau. Sí. E mañá, pois, eu No, gano un 2. pois, ao mellor, pois, leva un susto. Sí, Pero quero volver Ganamos al lado Pau e quero ojalá volver ao non Atlético de recibamos Madrid, un que é Pau un aquí. equipo super curioso porque golea, Sí, sí. pero tamén Moi recibe, regular. moi regular. Chamanlle pupas, non, Sí. Chema? Sí, Son capaces de todo e de nada. Siguen sendo os pupas. Eu creo que todos xeitos os resultados están facendo moi un pouco para o prestixio do Madrid. É dicir, estamos falando destes resultados e non hai que esquecerse a primeira eliminatoria da Copa co Barça, non? Foi un 4-0, non? 4-1. 4. 4-1. No, Sí. 4-0. No, 4-0. 4-0 Eu paso os datos que a mí me acaba de dar a compañeira Laura. Sí, hombre, claro. Me dixo 4. E que a Laura quere que... 4-0. Estate tranquilo, 4-0. Laura. Contra o Barcelona O que pasa é que 4-0. Laura, como anularon o gol mal anulado, ela Sí. quere que... Bueno, Xa sei por que E- se quedou co dato, é Claro. porque meteu co Barcí. E cuidado. É verdad, o meu Cubarsín meteu o gol. Sí, E eu digo unha anular. cousa, O sea- hai eliminatoria, Sí. Eu penso como a ti, Chema, eu penso Bueno, que teñen que ese... salir moi enchufados, Se quero nos dicirse. 15 primeiros minutos se mete un gol, creo que igual me equivoco e dentro da próxima tertulia eu dicindo que perdeu 5-0. Pero bueno, É un partido moi curioso porque son dous equipos que reciben goles e meten goles. Claro, O sea, claro. podemos ver un partido espectacular. Como pero en tamén todo podemos caso, ver... que estamos analizando o Atlético de Madrid, ben é certo que estes tres resultados dalle un balón de oxígeno ao entrenador que estaban cuestionando. De feito, nos mesmos falaron. Sí. A mí non me convence. A mí non me gusta o cholismo. Porque para min ten unha plantilla moi boa, porque ten dous equipos, ten dous equipazos, dous Sí. e non xoga nada. Non Bueno, xoga nada. pero Adrián, estarás de acordo comigo que estes resultados Sí, pero bueno, é o que dicía antes, Julio, é moi regular. A mellor hoxe ganache, mañá perde eso. 3-0, pasado volve Falamos. Caino non vai a entender porque ahora sabe que o primeiro equipo da capital é o Atlético No, Madrid. no. Si non o quer. Non estou de acordo. Como? A nivel clasificatorio, é o Real Xa, Madrid. pero ahora mismo que engolea, realmente No, mete goles no, e no. xogan ao fútbol é o Atlético Madrid. Ese Sí, é ou mentira, non? Do ese é equipo mentira. que falan, A mí- do equipo ese é que mentira. falan da ciudad, non? Como é mentira. Ahora o que xoga o Madrid. Madrid. Un aguardiente aí en vez de agua. No, é agua, Eu- pero eu- botaronlle un pouco de sal. No, Eu vou decir algo. A mí, o sea, o Cholo Simeone xa non... O O sea, Cholo é increíble. no, Poder- a min é un perdona, pero a min xa como xogador non nos respetaba porque foi un impresentable moitas veces como xogador. Como entrenador non é unha persona que sabe transmitir a dirección do que ten que o equipo como xogar e demais, senón que solamente é un motivador. Para falar do Atlético de Madrid, eu, por exemplo, os que non son fanáticos dun equipo como que podan ser fanáticos empedernidos do Madrid ou do Barça ou tal, ese equipo, como, sabe, ben chamado pupas, porque para min eu creo que debería ter unha Champions, non? Debería ter un título. Xa, pero aí te Roberto, abrevia. Os datos aí están, o Cholo Pero na digo que historia do debería, Atlético sabes, de que Madrid. todo o mundo como que lle dá un pouco de No. lástima ou como que todo quere. No, Ahora, eu admiro, sabes, o Fillo para min é un tremendo xogador, está marcando diferencia. Pero os datos aí están, as O estadísticas. Juliano O Simeone. Cholo é o único entrenador na historia do Atlético de Madrid que levou a dúas finais de Champions. e ganou 2 Europa League. Correcto. E leva moitos anos entrenando o Atlético. Que pasa? Que eu comparto algunhas cousas túas e que eu penso que o equipo que ten, que dicías tú antes, cos xogadores que ten, que lle falta cousas
para que esos xogadores, o Atlético de Madrid era un xogador para estar un equipo para estar luchando pola Champions e pola Liga Española. Que Non ten está. dous equipazos. Dos Non equipazos. está. Sempre se van señálase ao entrenador. Pero, por exemplo, na concreción desta tempada, tú imagínate que gana a Copa do Rei, que, bueno, está aí. É Que non posible. É posible, ahora mismo É posible, Pois de entón, momento. salva a tempada. correcto. Entón, quero dicir, con independencia de que podamos coincidir, e eu creo que estamos todos na mesma línea, de que o Cholo xa é un pouco, non digo pasado, pero que sí merecería a pena que o que ten hoxe o Atlético de Madrid tuvera outro incentivo por parte do outro entrenador que os estimulara máis. Pero en todo caso, ele é un supervivente. Aí o tes e está aí. O 4-0 do Barça na semifinal da Copa do Rei, pois abre unhas expectativas enormes, non? Bueno, pero a ver, o Atlético de Madrid non xogou contra nadie ese partido. Non, xa. É dicir, o Barcelona non existiu en ningún momento. Non, estou de acordo contigo, pero quero dicirte, o resultado permítelle situarse en unha situación que fai sí. Oye, un pero mes e medio partidos- estaba medio escarallado Pero non totalmente. xogou, a ver, como non xogou contra nadie, xogou contra o Barcelona. O que pasa é que os partidos No, xogou contra o Barcelona, E eu- físicamente había unhas eu, por camisetas, exemplo- pero non estuvo, os xogadores non estuveron en un momento, lle liron o tema táctico do Cholo, ningún entendeu, non é dicir, os do medio chaman a veces, non sei, creo que era a Radio Galega, chaman. Pode ser. Sí. A mí tamén Bueno, e ahora que vos parece se vamos a falar desa victoria culé, que Laura ten ganas, vexo aí xa que as expectativas. Dime, Lauriña, como foi ese resultado? Pois foi bo resultado, ganamos, fixémolo ben, bueno, pois eso, ben. Eu cada vez que gano Barcelona eu estou encantada, porque a min sí me parece o mellor equipo do mundo, o Barcelona. Bueno, ten os seus fallos. Bueno, eu digo que é o mellor equipo do mundo, pero ás veces ten os seus fallos. Contra o Atlético non xogaron a nada, fallos garrafales, pero tamén ten agora ven nos Pedri, outro día xa xogou un pouco e xa se Pois xa sabes a notou. virtud que fai felices os do Madrid, dixeron un partido ser líderes, ora Rafa xa non, tamén xa non está, son líderes, Sí. entendes Rafa xa tamén está aí. Hai que dicir que outro día ganaste un equipo de segunda división. Porque o Levante está xa desahuciado. Pero está na Liga, No, no, chico. xa, pero o equipo, o Levante, Llame Libre, Non hai Xogou o Madrid equipo, contra o Levante. xogou. Os dous, xa. Sí. pero No, non hai, pregunto, en primeira división non hai equipo Débil. débil. No, para mí sí. É que calquer equipo de aí abaixo que xogue contra un Madrid, contra un Barça, sempre vai dalo o máximo. Eu penso que este ano... Eso non é excusa, eso Pedría. podes ti de excusa porque eres do Madrid, eu tamén xa podo poñer ao revés, pero non é excusa. Non llega, o Levante está en primeira división, eu en un equipo de primeira división. Pero xa está, Con lo é un cual- equipo Sí, xa pero que aí, vai eu aí estou de acordo con Adrián, que hai unhas diferencias xa moi Sí. marcadas, moi marcadas. Estamos falando do Oviedo, estamos falando do Levante, e estamos falando que fai programas atrás, o dixen, e vai pasar. O Elche xa está aí abaixo e vai descender. Por qué? Porque non levamoslle un bo xogador. O Atlético de Madrid levoulle outro xogador. Outros equipos levaronlle outros dous xogadores. Entonces, despezaron un equipo e xa son marcadas as diferencias. Entonces, do que está pasando Madrid-Barcelona, que están aí, hoxe estou eu arriba, mañá está o Madrid, pasado mañá está o Barcelona, tal, é unha, por exemplo, unha reflexión do que pode pasar en segunda división, non de que hoxe perde dos partidos, subes, baixa, o sea, vai haber moito, todavía queda moito que vamos aquí a ver moitas cousas que van pasar, creo eu. Eu tamén penso, perdón que te corte, Chema. Sí, Eu tamén penso que non todos os equipos xogan contra as mesmas ganas, contra o Madrid e contra o Barcelona. Hai equipos que para a miña forma de ver, que eu, Madrid e Barcelona son a parte, non? O meu equipo, claro, aquí xa sabemos todos cal é, pero vexo que non todos os rivais xogan dunha maneira contra o Barcelona e contra o Madrid como que xogan de outra. Non sei que opinades vos, se vedes esas diferenzas, non? Por exemplo, o Levante, eu, por exemplo, vin que xoga moito máis contra o Madrid que contra o Barcelona. Era outro equipo contra o Madrid, hasta parecía un equipo, como diste, de estar de tabla para arriba. E contra o Barcelona parece un equipo de segundo. No, eu creo que a veces, a ver,
pois xogadores é un escaparate, porque non Claro. deixa de ser de que ese partido está no vendo un milleiro de televidentes e demais, e non deixa de ser un escaparate. Eu sí, por exemplo, te podo falar de partidos do Celta Barcelona en Balaídos, fai como 6 tempadas atrás, de que lle ganamos, creo que 3 tempadas seguidas en Balaídos o Barcelona, facendo bons partidos. Ou mellor falo máis atrás da etapa de Piqué. Home, eu creo que os xogadores, pois, o que digo, dan un plus a maiores. E despois tamén hai outra parte que depende de que partidos lle tocan a ese equipo que xoga contra esos dous grandes a seguinte xornada, de que o millor reserva a eses xogadores se non pon os titulares para afrontar o partido con maiores posibilidades de acadar a victoria frente a un rival É que hai máis equipos, pequeno. liaste demasiado, hai equipos como o Real Madrid que non ten xogadores, nin titular, nin suplentes, aí non se sabe. Hai un que é un pedazo de xogador, que é Vinicius, pero é un provocador. Para min é un provocador do fútbol. Non sabe celebrar co Barcelona poucos goles celebrou o Vinicius. Aí por onde vas malas. Por que? Non sabes celebrar un gol, a que te refieres? Por outro día en Lisboa? No, é por en Valencia, a todos os campos que vai. E logo, Eu digo, tú eres racista. non son racista, non te confundas. Eu digo que é un pedazo de xogador, pero que ten unha maneira de celebrar os goles que provoca. Ahora vou che dicir, Adrián, por que dices o de racista? Porque Porque está mira, criticando eso. No, pero a min eso faime gracia. provoca. Faime gracia porque, por exemplo, a Vinicius todos son racistas, pero sin embargo hai 7 personas máis no Madrid de color e solo van a él. As outras 7 personas sabense comportar e él non. Pero, Eu estou dicindo a guerra. Pero voy a facer unha pregunta ao Guerra, Sí, home, eu contesto A que ver, se podo. cal é a diferencia? Podemos por tamén algún xogador do Barcelona que celebra, por exemplo, o pistolero, como é que lle chamaban, era o Andersen, Sí. que iba disparándolle a grada, non, cando marcaba un gol do Barcelona. Vamos por a Vinicius. E vamos por a Iago Aspas, cando marcaba goles en Riazor. Oye, besaba o escudo e tal. Pero No, pero estamos falando... Estamos falando de dúas cosas. Sí, estamos falando de cosas estamos falando diferentes. de provocación. No. Oye, Pues o besar o escudo non é provocación. Pero vamos a Raúl González fixo calar o e non provocou. Vamos a É ver. dicir, non foi hacia a banda. e dispararlle como dille disparaba Non o van a- pistolero no, antes no, en no, no. Pero vamos a que ver, era. hai O dúas sea, non cousas sei. que de verdade. Adrián decía antes, ¿no? Porque, por exemplo, o Levante é un equipo malo. Bueno, pues pode ser malo ou non pode ser malo. Pero é que o Madrid perdeu outro día a Real Sociedade. Ahora, perdón, con Osasuna. Osasuna. Tampouco Osasuna é... Non sei se me entendiste moito por onde iba. Eu digo que este ano, hai outros anos que os equipos de abaixo están máis igualados. Sí, no, Este ano hai o que dicía Roberto, hai máis... Si hai un corte Sí, aí hai que un se corte aí, nota. Pero quero dicir que, afortunadamente, estos pinchazos que teñen os equipos grandes é o que lle permite que podemos estar falando aquí e nas televisões, senón sería unha caralla. Ahora ben, centrándonos un pouco da figura de Vinicius. Para mí, un gran xogador. Correcto. Ahora ben, E últimamente estaba facendo moi ben. Agora ben, Todo hai ten que decilo. ter Está un correndo máis. equipo de Sí. psicólogos que diga, muchacho, aquí hai que xogar. E dejarse de coñas, porque con independencia de que lle chamen mono, que lle chamen tal, que eso é despreciable, Pero eso non se sabe. non é menos certo que ele é un provocador. Chema, pero eso xa o Estou de acordo, Chema, pero eu falo Pero concretamente... sabe o que dixo Persiani cando se puxo a camiseta así? E si Vinicius está inventando eso? Pois pode ser, pero ademais Laura ten razón, porque hai unha cosa que é a seguinte, tú podes ser un provocador, e pode ser un día que teñas un mal día, e máis, e co xogador outro día que lle podo insultar e chamarlle mono e non sei que, tamén pode ser. Pero non é menos certo que en todos os campos, todas as aficións están en contra. Chema, Entón, según Cañar é racista. Tú non estás de eu acordo estou con de eso? acordo con eso, pero estamos falando do que dice Julio, de celebrar un gol. Cada un celebra o gol como lle sale das No. narices. Hasta hacer Chema, no, Hai estou formas equivocado. e Chema, unha formas. cousa. Eu xogo de central. El foi servir ali a banda dos outros. Un xogo como Tiri, Vinicius, tiri, tiri. eu andaría todos os días a por él. Ia por él, porque eu entendo os avós que é un provocador. Pero a nivel, o que dice Julio concretamente de festejar un gol,
Tú, home, sin faltar respeto a nadie. Tú Pero podes como festejar non o gol fai como respeto? queiras. Pero Adrián, Como pero queiras. un xogador como Vinicius, que a un tío que está ganando o seu pan en un equipo floxo, e dice, a segunda. Eso. Pero Pero estamos falando de outro día. É un Outro día entrenador. No, eu falo en general, Foi bailar. Outro día foi bailar. no, eu falo- no. Por Que sí, moito xogador fixemos, que sí. sexa, eu son entrenador de fútbol e son entrenador que tuve, a mí me fai un xogador este al banquillo. Xa. Quen se atreve? Pero Non, eso, porque- Xavi Alonso, Vale, atreveu-se. eu comparto Oye, contigo. Atreveu-se Xavi Alonso, atreveu-se. Así E mira onde está. foi. Bueno, pois aí E onde está. está? Oye, Chema, eso comparto sempre- contigo mira, totalmente pero, porque é o que di Caíña. Claro. É dicir, primeiro, para min é un gran xogador, sigo dicindo. Sí, Ojalá está que tuvera eu, sin que dúbida. estuvera eu no, que estuvera Outra no vez Barcelona, digo. pero ten un problema Bueno, no. de No, psicología, Barcelona non o queremos. de Problema, cabeza, porque o que lle fixo a Xavi Alonso, primeiro é unha falta de respeto a Xavi Alonso e segundo é unha falta de respeto ao compañeiro que vai entrar por él, E o club. do club eso- e a todos os pero xogadores. ese empezou, mira, ele é un provocador porque non é de primeira división ou que sea en tal, en Europa pasa menos que provoque a grada ou tal. Pero é que ven, porque eu en Barreiros vin un partido porque ele estuvo no Castilla, no Real Madrid Castilla, e formouse unha tangana con 3 xogadores do Celta que hasta lle gritou, porque Barreiro non é moi grande, Sí, sí, coño, coño, aí. E ele chegou ao Castilla cobrando 2,5 millóns de euros, porque, o sea, Sí. contrataron 2,5 millóns de euros. E gritou e aún se o pai lle daba os cartos ainda para salir por aí. Non ten Porque, que, o tal, descarto non ten nada. É a bueno, maneira, pero- eu bueno, sigo pero a era- insisto, pero é era a maneira de insulto, celebrar o era gol. insulto, A que mí él non me cobraba- gusta, eu que él entendo. cobraba- Eu estou Pero vamos a estou ver. nun partido de fútbol, estou sentado na Roberto, grada, un e xogador- me ven a bailar de diante miña, Vam- a min enfádame. Claro, un Moito. xogador Hai que profesional. pensar onde ven. Pero Ahora eso- que- E eso- dixo moi ben o Chema que non tuvo un problema solo en Benfica outro día, tuvo en Valencia, ten en todos os campos. Hai Pero unha- eso hai que pasa- Se mirar non, por fora, ese- se non fora tan chulo e se non tuveras esas actitudes, iba a ser máis querido. No, como no, está. xa, Mira, xa. hai unha Pero cosa bueno, ele que- vai E ahora, ser, vai pero ser. tamén pasa, O mira, diseño gusta a festa. tamén gusta a pasa, marcha. tamén a veces, Non todos tamén os a brasileiros veces, son así, por eso, o sea, bueno, todos reconocemos que é un bo xogador, Sí, nadie. e Nadie- é un nadie- provocador, eso nadie e está quen falando sabe, nada. Ao contrario. eu non podo, eu se fora xuez, pois eu non podo xulgar a nadie que está tapado, quen sabe que lle... Que lle dixo. Pois seguro que lle chamou mono. Porque mira, Seguramente. a Iago Aspas Seguramente. pasoulle, non recordo ben se fora un xogador do Levante ou de tal, e que chamou e aínda non estaba estos protocolos que porque hemos estado avanzando nestos protocolos Sí, sí. contra o racismo, non? E a violencia. Entonces, chamou o árbitro e díxolle que lle chamou negro. Sí, sí. E foi Iago Aspas, e despois veronse os vídeos e tal, e Iago Aspas nunha declaración díxelle de hasta do que se iba a morrer, pero nunca lle chamei, Pero nunca lle chamei pero- negro, pero vamos a porque ver. no terreo, o sea, no terreo del xogo A mí o pasa que me moitas choca en cosas. resumidas E outra contas que cosa, sempre o problema haxa con Vinicius. Sempre. Ah, bueno, eso sí, mira, outra Porque cosa, acaba de decir Iago, outra o cousa Madrid ten un deleznable, montón de mira, xogadores outra de color, e non hai ningún problema, sempre Mira, co dichoso Vinicius. mira, Aparte que unha cousa importante... Pero é que eso digo, eu non sei é que é bo. eu non sei Pero se ten un problema, que é o que quero Recordas chegar. cando Mira, era sabedes Messi que e os Cristiano, vídeos- iban por eles tamén, porque eran moi bons. Pero non eran provocadores. Xa, pero iban por Mira, eles. esto O pasou no contrario, a Bernabéu. Ronaldinho aplaudiu o Bernabéu, porque non era Oye, provocador. esto pasou no Bernabéu no ano 93. Non sei se vos chegou ese vídeo viral, porque sabes, vanse os vídeos virales, que eso hoxe en día sería deleznable, sería, non sei como chamarlle a eso. Estaban gritando desde a grada, estaban gritando mono, mono, vai recoller algodón, tal, non sei que. Acabou, hai o vídeo. Pero que? O sea, Vou facer ahora un no podo. comentario, vamos cambiar no ahora podo, un que non pouquiño. pode. Si Vamos cambia solo para- porque ao final non vamos a Que, arreglar. que vos vamos a chegar a pareceu, ningún que vos acuerdo. pareceu a cara, porque non vamos chegar a ningún acuerdo. Vamos ahora a cambiar un pouco. Que vos pareceu a cara de Yamal no cambio? Non lle debe gustar moito. Que Ao vos final parece? estamos, como Son estamos formas de falando de interpretar. que Vini é un provocador e Yamil é un neno. Estamos falando dun neno de Sí, bueno, 18 pero me la pode anos, decir, 19. 19. É dicir, teñen que educar para que non chegue Pero que non vai chegar, que non vai chegar, que dices? Non vai chegar. As actitudes, as cousas, un rapaz en calquera tramo da vida ou en calquera forma de vida vaise facendo desde pequeno. E ti xa vas vendo como che vai salindo un fillo ou un rapaz como vai salindo. Yamal non vai ser así. Esperemos que non salga o pai. Bueno,
Pois, Pero aí está, o sea, tendo o pai que ten, pero- non aí- é nin como pai, non. acaba de falar moi ben Laura, non? A mellor a cara Non non provoca. era de que iba cansado porque non empezaron o Ramadán ou algo así, o mellor era por eso. No, Pero, no. sí, Non, bueno, eu creo algo máis había. por o que vai decir. Pero Laura, Interrompinte, sí. No. Laura ten razón por unha cuestión fundamental. É dicir, probablemente o entorno familiar, digo, o pai, non favorezca precisamente o desenvolvemento normal deste chaval, porque eu creo que farda máis o pai co fillo. É un rapaz, un neno e tal, e pudo ter un detalle malo ese día que ninguén lle tal, pero non podemos homologar comportamentos distintos. É un rapaz que ten que estar aí, é un tío prudente e rapaz, que un día ten unha salida de tono, son 18, 19 anos. Chema, Claro. tamén hai que pensar que el síntese unha estrella, e como estrella non lle gusta ser cambiado. No, é Bueno, unha pero- estrella. sí, Pero bueno, pero- eso le El síntese estrella do equipo. Sí, pero eu estou de acordo en eso, pero de todos os xeitos tamén ten que haber. É dicir, no fútbol hai varios aspectos, non? Un é teoles profesional e outra cosa é o comportamento que ten que ter como persoa e como compañero e solidario cos outros compañeros que está xogando. Porque, en definitiva, un lle vai ben e outro vai mal. E ele está ganando unha fortuna, etcétera, etcétera. E a onde quería ir con Vinicius tal que non é un tío solidario con outro compañero que, por desgracia, ou por o que xa, bueno, desgracia, estar en un equipo de primeira división non é ninguna. Non. Exacto, é que máis que unha falta á afición, o sea, falta de respeto á afición, a un compañeiro de traballo. Pois É quero un dicir traballo, é un... que eu o sea, non está- vexo ese problema con a miña mel. Que outro día lle parecerá mal. Ahora ben, tamén o Pero equipo... tamén quitaron a Eric, e tamén Eric se foi cabreado po banquillo. Estou de acordo. E Pero de se Eric vou, non falamos. que eso que están Eso, enchufados. claro. E cabrear que se cabrea todo o mundo, pero tamén ten que haber o equipo que o se teñen psicólogos, non sei que, masajistas, que le pintan o pelo e tal, que diga, oiga, muchacho, mire, vente aquí a miña consulta e vamos a falar, dicir, cuidadito, non andes con estas historias, tal. Eso que hai que reconducir, porque no fondo son rapaces. Incluso o propio Vinicius, a pesar de que é máis maior tamén, pero creo que falta ese nivel, non? No, aí foi diferente. O sea, o que di Laura, o Eric, o Yamal, poden por unha mala cara, Sí. pero valle toca llamado o entrenador Sí, e tal, sí. e salen máis encarados, e como di Guerra, pois porque están enchufados, porque queren gañar, porque son estrelas. Ahora que falamos de enchufados, vamos a falar aquí con Adrián porque xa se nos está acabando o tempo e deixete po final porque creo que traes un escudo, non? Porque creo que valas levar por todos os lados. Esa derrota, que me dis? Para min habría que repetir o partido. Porque o penalti, para min, é un penalti que inventou só o árbitro. Tú viches non viches nunha Vino, televisión diferente a todos nós. Vino. Falamos outro día, tío, Julio. O VAR está escallando o fútbol, está acabando co fútbol. Neste caso non, acertou neste caso plenamente. sí, por qué? Porque tú, si ves a imagen así, a cámara lenta, claro que é un penalti como a casa. Pero o fútbol non é eso. O fútbol non é Tamén eso. temos que repetir o do Ese Celta, foi ao revés, o do Celta Adrián. co Español, Pero porque diga. o CTA dixo que era o gol de Borja Iglesias. Correcto. Si estamos Pero que isto é un escándalo. É un Entón, escándalo. Ao nivel de A ver, Negreira. É un pero escándalo a nivel vamos- de Negreira. A ver, Porque pero- eu non sei, a mí faime gracia, por exemplo, equipos como Madrid ou Barcelona, sobre todo Madrid, que cantos penaltis a favor lle pitaron ao Madrid este ano? Todos clarísimos. Non sei, Todos todos clarísimos. Eu outro día ainda estou buscando o penalti a Vinicius onde está, porque eu vi xa caendo e pitaron. A ver, eu vou no decir hasta que non me... hasta que veña sempre aquí. Arranca, Roberto. Aunque estedes falando destas cousas. Que os do Madrid e os do Barça, os que xedes dos árbitros, a min dame, mirade ben, a risa. Porque o Celta e outros equipos por aí levando feito cousas pero que... aí os culpables, acabo de decir moi ben Caíña, é o VAR. É que o VAR, Sí. o VAR tiña que ser, témoslo falado en outros programas, pitar un fora de xogo dudoso, tú que non podes pitar un fora de xogo, case unha diferencia de 4 dedos. Eso é acabar co fútbol. Co fútbol, non, estou totalmente de Eu acordo. tamén estou de Según acordo. a locura. Eu pensei que eso era un elemento que iba a favorecer Sí, que vai axudar, sí. o Pero, tema. Chame, eu penso que están complicando eles. Está complicando máis, é máis. Incluso hai moita picaresca ahora de cando tiran a línea que se afan dunha maneira, afan de outra. Si tú, bueno, é dicir, concretamente aquí, e extrapolando non é a nivel do estado todo do que estamos falando, pero aquí, outro día no Carbaño pasa unha cousa co Tenerife. Correcto. Parecida, non? Bueno, quero vos dicir con isto que non axuda para nada, non? Neste momento Ora, non. eu tamén vos podo dicir unha cousa, que no cómputo, porque no fondo os árbitros son humanos como cada quen, e de algún xeito hai unha certa predisposición a favorecer os equipos máis grandes.
De acordo? Ante a dúbida. Eu estou de acordo. Sempre Totalmente vai de ser- acordo, Chea, pero eu Eso penso sempre que o vai VAR ser así. está facendo peor aos árbitros. Peor, moito peor, porque, é dicir, ante a dúbida, tú dis, oi, hai un elemento aquí que te permite estar ali, miras aquí, miras alá, pois vamos a velo. E iso perxudicalle tanto ao Barça, ao Madrid, como a calquera outro. Eu entendo, Julio, que o mellor pode decir que como que se relaxa máis os árbitros, di, non, está o VAR, relájame, non estou tan pendente da xogada. É dicir, volvo ao fresco que acaba de decir Chema. Outro día, o Arenteiro Tenerife, minuto 95. 95. Sí, sí. É dicir, unha xogada nun córner apenas o colle, está arrancando o Arenteiro para a portería do Tenerife, todos para atrás, e pita o penalti o Linier. O Linier. Coño, por favor, se nadie protestou. Claro, entonces disto, esos elementos que supostamente iban a beneficiar todas esas xogadas polémicas, No, ao contrario. Pero é a nivel contrario. internacional, pero é a nivel Sí, no, no, internacional, sí, porque vos vistes o que pasou en Grecia co está Celta. claro, está claro. O gol que lle anularon, que era o terceiro gol, era o 0-3 po Celta, Sí. e o gol No. que lle dan o Pau. Ahora, Pero Pau que lle dan, que está adiantado un Pero xogador eu e creo- danlle como... Pero, como- Roberto, eu creo que non podemos particularizar no que pasa co Celta ni co Madrid. No, O VAR, vamos- como elemento, está favorecendo o fútbol. Eu penso que non. No. Dime, No, Adrián, que me estaba de que me Creo que querías decir? sendo sinceramente, volvendo ahora fora de coñas, o Madrid non xoga nada outro día. O Madrid, sendo líder, non pode deixar escapar un partido como ese, co Osasuna. Vale, entonces ahora fora salindo... Sí, un equipo, a ver, o Osasuna ao mesmo tempo é un equipo correoso. A min, pero o é un Madrid ten equipo que que ganar ese sempre partido. dixen, Ten que ganar ese sobre partido. todo, atragántase o Madrid e o Barcelona fai as cousas Unha moi vez, difíciles. unha vez que o Barça fallou outro día, collemos o liderato, este partido había que amarralo. O que falamos antes ao principio do programa deportivo. Daba igual que xogara mal o Madrid, había que ganar os 3 puntos, e non se conseguiron. Xa, Mira, eu non vin ese partido, pero vin os últimos minutos. E a xogada do gol Do segundo do Osasuna. Sí, do segundo do Osasuna é unha salida de balón Sí, que sí, sí, eso sí. parece é que nin en juveniles Sí, salen sí. co balón Tal cual, así. tal cual, tal cual. Bueno, este fin de semana o Madrid partido O derbi, non? Contra o Getafe. lunes, non? Sí, Penso. sí. No Bernabéu. Non sei se no Bernabéu ou en Getafe. Roberto, Celta, creo que visita Girona, non? Quita Girona, sí, un partido complicado. Bueno, depende de ver con que ánimos vimos de Europa. Chem. E despois a ver que o Girona ven en boa dinámica. Boa dinámica. Chema, ti, como ben dixeches antes, visita a Real Sociedad B. Eu creo que o Deportivo ten que ganar sí ou sí. Laura, o Barcelona, Villarreal, penso, non? Pois sí, No Camp Nou. no Camp Nou. Sí. Partido difícil, equipo Bueno, rival Villarreal, duro. cuidado co Villarreal. Bueno, Outra das pero boas o mellor vamos a- plantillas. Fora da casa baixo bastante. Contra os equipos grandes, este ano non ganou ningún partido, Villarreal. Bueno, pero... Ningún. Non, ningún. Bueno, Bueno, Champions desastroso. Sí. aquí está, gracias por vir, un día máis, vémonos pa semana.